A introdución de modificacións no proxecto de reforma da Praza de Abastos de Noia obrigou a paralizar as obras en febreiro de 2023. Un ano despois, aínda non se teñen concluído os trámites que permitan retomar os traballos cos consecuentes prexuizos para praceiros e usuarios do mercado. Ademais da escasa dilixencia para volver poñer en marcha as obras, dende o BNG denuncian tamén a falla de diálogo cos afectados, posto que non foron consultados para o deseño desta actuación. En febreiro de 2023, hai xa máis dun ano, se tiveron que paralizar as obras para realizar unha modificación do proxecto. Hoxe en día, os praceiros e as praceiras levan meses sen saber cal é o estado actual da nova licitación e cando se van a poder rematar estas obras, que ademais xeneran unha serie de prexuizos porque se teñen que adaptar ao estado inacabado dunhas obras que comezaron mas non remataron. Non houbo nin unha boa comunicación por parte das institucións cos parceiros e coas parceiras para poder solucionar o impás, non se lles dou información suficiente, ou por non dicir ningunha, sobre o que estaba pasando para darlle as explicacións necesarias, e tampouco se está tendo en conta aos parceiros e as parceiras para intentar levar esta situación o mellor posible. Insisten os nacionalistas en que, ademais de executar as obras, o Concello e a Xunta deben traballar nun plan para promover o comercio local, fomentando o consumo de produtos de proximidade. Que unha cousa son as obras dos locais, como esta Praza de Abastos, que son moi importantes para ter un local cómodo, para ter un local funcional, pero outra cousa é tomar medidas para que precisamente os locais e os postos que se poñan nos locais funcionen. Nos, por exemplo, o BNG ten xa anunciado e recollido no seu programa electoral que para nós serán prioritarios os produtos de proximidade. Tanto é así que imos chegar a convenios no seu momento, unha vez teñamos o goberno da Xunta, coas persoas que producen para que eses produtos, digo de proximidade, se poidan achegar pois nos locais públicos como, por exemplo, hospitais ou comedores de colexios.